vale. Vamos para eso. Vamos para aquí, No, vamos para aquí, vamos para aquí. Mira onde están os arbustos de Bad Bunny, Mira para aquí, que está. Que maravilla, Eu vou o personaje de Toy Story, Woody, eu vou, como o disfraz non é dos millores, digamos, pois vou, en vez de Bad Bunny, Bad Buddy. Vou Bad Buddy, vale? Este. Que trouxo a xente, trouxo cousas típicas do Entroido. Brócoli, leituga... Sí, pero tipo rosquillas, filloas... Que maravilla, Tanto comín eu estes días, non sei se poderei comer máis. Tú, Monti, de que vas exactamente? Vou de Mario. De? Mario. No, como de mayo, parece que vas de junio. De mayo. De Super Mario Bros. Teño día Luigi. Vale. Luigi! A ver, Luigi, ponte de pé, Luigi. Mira Luigi. Mira Luigi, qué guapo está. está. Luigi, vamos ahí. Quen trouxo? Está por aquí? Sí, mira, Quen trouxo algo? Aí, esa zona de aí, o cura trouxo. É que tiña aí no regazo, Mira. parecían as cenizas dun familiar, a ver. Oh. Mira, ali arriba tamén temos. Ai, mira, as pobres orellas. Mira, aquí... Caeronche no suelo. Abre. Cómense igual aunque caeran, Sí, bueno, home. Ten boa pinta, Mira, unhas aquí... Hombre, papel albal, Papel non tiña. albal, parece mentira, mira. Isto que é? Chulas. Como chulas? Home, chulas non son, pero igual saben ben. Pero isto es... Caeron vos no suelo tamén. Pero chula feita de fariña... Calabaza. Calabaza, sí. A que non lle gusta a calabaza? Muitísimo, locura. Eu a calabaza. A meu abuelo non lle deras outra cousa, Calabaza todos os días, E hai máis por ali arriba Están tamén, verdade? buenísimas, Sí. Aí que tedes? Rosquilla, mira, rosquilla. A ver, Rosquilla é igual mellor, non? A rosquilla gusta a mí, a rosquilla. Sí. Trae que xa levo todo pali eu, Oye, mira, ponte de pé, que ahora aproveitamos que hai aquí... No, tranquila. Aproveitamos que hai aquí unha sanitaria, hai que darlle un aplauso a todos os médicos e médicas, claro. La sanitaria é un cura. Unha cousa, ahora que están os médicos de huelga, ahora podemos comer o que nos día a gana, carne de cocho. No, debía ser así, se están da huelga, ostras rosquillas, Ese sí que teño boa pinta. Isto recomendan comer 18 cada día. Sí. No. Este é para mí en particular, vale? Gracias, Vamos, Galo. Gracias. Mamaíña. Mirade, estamos ali. Hostia, como lles deu a cabeza para iso? Sí, mira para aí. A ver, poñedemos de pé Celta D por aí. Claro, que van vestidos do sketch que fixéramos Luis Tosar e eu do Celta e o D, por aí. Aí o tedes, Sí, señor. Aparte sodes clavaos. Clavaos. Os dous. Que bueno, sábese quen é Luis Tosar pola camiseta. Un aplauso para ele, gracias. Bueno. Orellas ali, non? Boa. Oxe, de todas maneiras, hai que ir co programa a modo que é festivo, Quer dicir, non tolear, Tranquilidade. Vamos co sketch. Eva Iglesias vai disfrazada? No. Creo que non. Vamos á axencia de viaxes. Agora a xente, todo o mundo, sabedes que todo o mundo quere viaxar. Canto máis lonxe, mellor. Todo o que ven en Instagram, nas redes sociales. Eu quero ir aquí, pero eso é abadín. Dame igual, quero ir. A todos os sitios que ir a xente. E a sitios canto máis lonxe seña, mellor. E canto máis exótico, mellor. Non me diga además que a xente está indo a Medellín. Eu, cando era chaval en Medellín, non era para andar de noite solo, non sei, igual cambiou moito, pero que eu sepa, en Medellín había un dos cárteles da droga máis importantes do mundo. Que non digo que agora este tranquilo, pero esa xente non creo que este en catequesis agora. Pero bueno, adiante, pasa nada.